Bos días a todos, eu son Borja Rodríguez de Ourense Fala e hoxe preséntovos a nosa nova sección, Ourense Fala da súa historia. Pero como falará Ourense da súa historia? Moi sinxelo, a través de pequenos curtos nos cales vos achegaremos a nosa historia para que a coñezades e apreciedes un pouco máis, que me parece que é algo que temos pendente todos, non? Ben, no primeiro dos vídeos, o máis importante é saber onde estamos parados, non? Cal é a nosa ubicación. Esta cidade que está a 129 metros sobre o nivel do mar e que está rodeada polos montes de Beiro e Cudeiro ao norte, polo monte do Cumeal ao sur, polos montes de Piñor e a Ladaíña ao oeste e polo Monte Alegre e a Santa Mariña ao leste, foi unha vila romana que se fundou no século I despois de Cristo. Pero por que os romanos decidiron establecerse neste punto, non? Desde o cal hoxe vos falo? Esta vila romana está claro que se aproveitou da posición defensiva de estar rodeado polos montes que vimos de mencionar, pero non parecen porse de acordo os expertos sobre se o motivo da instalación e, ademais da defensa dos montes, o de defender a ponte romana ou o de simplemente construir unha nova vila termal. A defensa da ponte romana é algo que era fundamental para eles, xa que se atopaba na vía romana que unía dous xa moi importantes núcleos urbanos como eran o de Lucus Augusti e o de Brácara Augusta. Polo tanto, era fundamental ter esta ponte para atravesar o río Miño e acurtar os desplazamentos. Entenderon que era preciso construir unha sede neste lugar para velar pola seguridade da ponte e, por tanto, pola seguridade do tráfico. A outra teoría establece que non lle dan tanta importancia a esta ponte, pero danlle importancia a ese recurso que tanto adoraban os romanos, que é o termalismo. Entón, os defensores desta teoría establecen que Ourense se fundou en torno á zona das Burgas simplemente polo seu amor polo termalismo. Estas son as teorías. Finalmente, con respecto ao nome, tamén manexamos un par de teorías. A máis extendida probablemente é a que di que Ourense procede de auriense, latinismo que nos indica que algunha relación co ouro temos. E esa relación di que as beiras do río Miño estaban cheas de ouro, que estes romanos se levaron con eles. Vale? Pero hai unha segunda teoría que establece que o nome de Ourense procede de aquaurente, que significa augas abrasadoras. Cal é a vosa preferida? Esperamos os vosos comentarios e, por suposto, os vosos matices, as vosas críticas e tamén algún ánimo. Nada máis e vémonos na próxima edición de Ourense Fala da súa historia.